Alquiler Rural Omazo, en plena Serra do Courel, convídanos a viaxar o pasado sen renunciar á comodidade e á sostibilidade que permite a tecnoloxía do século XXI. Abandonada hai máis de 30 anos, tras a súa rehabilitación, deu paso a unha atractiva e singular proposta turística, con 31 prazas de aloxamento e 110 de restauración nunha contorna privilexiada de gran beleza paisaxística. A rehabilitación da aldea, que se atopaba en estado ruinoso, levouse a cabo seguindo parámetros de bioconstrucción e respecto polas tradicións. En total, 2 hectáreas dedicadas ao turismo rural, con piscina climatizada, salas para eventos ou elementos etnográficos como forno de pedra, sequeiro de castañas, albariza e xardín botánico. Aldea Rural Omazo recibe o Premio Lugo Cambia por desenvolver iniciativas singulares en Galicia tal a recuperación nun espazo de turismo rural de construccións do século XIX sen renunciar á modernidade.